Pois, bo día, boa tarde, boa noite a todos e todas. Benvidos a De Parola. Por que estamos aquí de Parola? Porque outra cousa non sabemos facer. Estamos especialmente espesos. Acabamos de parar Para xa nada. 3 Para nada, minutos acabamos e medio. de perder 5 minutos da nosa maravillosa vida Que merda, neste inicio que me pareceu moi mal. Pero bueno, A min Non pasa pareceuche moi mal que cortásemos. Sí. Claro, porque este home dicía, eu quero que hai que levantar para arriba, Claro. si fora por el, claro. e o resto lambe sería o micro, tremendo. claro, sí. O resto sería hostia, pero tú como eres un canguelos, non pasa nada. Empezamos outra vez e xa está. Mira, este é maravilloso. Mira que fluido vai. Sí, Realmente dá gusto. Que? Teño aquí anotadas un par de cosas que dicir na intro. Mira, o programa anterior tiña Sí. esta cantidad de caralladas. Hmm. Estaba eu super inspirado. Este. No, é o mermo. Ai, vale, sí. E é todo de caralladas que eu iba a dicir. E está fantástico. Tú ves que isto valo lendo, isto para 43 minutos dá. A mí. Sí, dá gusto velo. Mira como está isto. É para aquí. Tan esencioso aí. Non hai nada. Nada. E claro, vimos 2 semanas Que que... a festa- Sí. festa- Foron as festas do meu pueblo. Eu non estuve de festa, Fuxes tú. Bueno, eu tamén estuve de festa. Bueno, Pero fuxes tú. pero eu non vin que cando eu estaba ausente o Twitter fervese, Eu non o vin. Isto xa son discusións de parella que temos que superar, temos que ir levando. Temos que ter en conta que é o cuarto programa todavía. Quedan polo menos... Todavía? Sí. Queda este, o que imos gravar Hoxe? outro día, Outro día, bueno, sí. Un sexto e un séptimo. E octavo. No. Sí. Imos gravar sete mierdas destas. Bueno. Escoita. Xa sabes o que vai E o último é o mellores momentos. E tú querías gravar 8, Sí. pero van ser 8 igual, porque son esos 7, despois o piloto contou como medio, o outro, mellores momentos como outro medio, xa che dan 8. Matemático non son, pero é algo así. Matemática. Sumar aprendín, pero xa non me acordo, eu creo que vai así a cousa. Pois xa está. Pero Non é unha locura aquí. podemos facer Non tamén me tocas o 8. carallo. No, pero, joder, No. é que eso é procrastinar, porque sí. Que ao final, Bueno, e a semana pasada eu que foi? son o que edita, que eu chegará o momento que delegue un pouco nel para que edite tamén vídeos, porque xa vai sendo hora, non? Eu tampouco Mellores momentos xa o estou que- facendo. Xa estás facendo? Mm. E como vai? Vai ben. Vai No, ser a hostia. o proxecto está aberto, está en... Puxo en descargas. Ujú. Guardei o proxecto aí e solo facer eso, é igual, non lle interesa a nadie. Está en descargas guardei. De parola a mellores momentos. Bueno, íbamos ir, espera, 3 minutos, vale. Que a introducción Como me foi cortes un pouco- este, eu no, chímpome pola ventana. vale. Ahora sí, síntome mellor. Vamos ben. Íbamos ir ao pleno do Concello o venres pasado. Ah, esa é outra. No, é que despois é o compromiso do Twitter, pero así no. Así no. Por unha Mm. semana de... Boh. Por, a min, Dalle, a min díxome meu pai que non facía falta, porque claro, nós íbamos ir. Eu xa tiña todo preparado, iba a dormir aquí. O meu tío foi Sí, foi foi. a media mañá, non sei cando foi, e sí, fai falta. Fai falta o DNI. Pedíronllo, sí. É que perdín o DNI. E claro, é que non sabes cando me deron cita para coller o DNI. Pa enero. No, tanto no, pero en agosto só teño o 29 e o 30. Ah, Coño o 29 ás 12 da mañá. Podía ser peor. Sí, pero a tanto, bueno, menos mal que para ir a setembro no pleno, sí que nos dará tempo. Tú queres que armemos ali? Podemos levar globos ou tirar... Non. Tú sentas ali e calas, e ves, disfrutas Pero é que hai do que sacar- espectáculo. Hai que sacar un contido, un algo dali. Sí, entón que queres levar un huevo e estamparlle ao alcalde. No, alcalde no, eu... O alcalde non, a un calquera, a un Mindundi. O último da lista que entrara do Como se PP. chaman estes? Os utieres? No, usieres. Os que levan o auga. Os traxeados que están ali. Sí, o tipiño Sí, que pero esa xente está fuerte, claro, preparada para calquer tolai que entra ali a fazer o idiota. Bueno, pois estamos de parola, estamos mellor que cando comezamos, temos 2 invitados Eu que síntome imos igual. sacar ao longo da tarde. Sí. Mm, Sacar como se fosen vacas en la lin. E bueno, vamos ca sintonía, vamos alá. Podes dar paso tú por unha vez porque Este é de verdade, o vala cortar. No, É que claro, agora teño medo, ahora teño medo de dar paso a sintonía e que cortes outra vez. Queres entrevistar a algún deles? Home, non dá a logística. Como que non dá? Si, No, que no. te gravo eu co móvil, veña. A min alguén desde ese sofá xa me fixo
Pero dame igual, vas por a sintonía e eu vou me levantar igual. Para que despois da sintonía estes ali para entrevistar. Eu non os obliguei a vir. Se están aí Como sentados. son eu o que leva batuta sempre, non vai a ser que... Eso? estemos- Que queres? Que... No, dalle Dalle. tú. No, por favor. Probamos con De Parola, programa 4, vai ser a hostia, isto vai ser fantástico. Tremendo. Adiante. Vale, cale, onde está? Uf, isto de non me escoitar non me gusta. Cale a cámara exactamente, o de arriba ou o de abaixo? Aquí. O de arriba. Sí. Vale, pois xa estamos de volta, como xa se che escoitou a ti, e estamos aquí con Ricardo, traballador becario da SER. Bueno, eu non son periodista, pero voulle facer aquí unhas preguntas, como por exemplo, que tal? Moi ben. Periodismo de calidad Sí, sí, moi e ben. que deixa falar os entrevistados. No, moi ben, moi ben. Eche unha risa. Dixéronme que iba a ter o amiguismo o moderado, pero agora non tedes contidos, entón estades aquí. Non che está facendo gracia, dirías. Non, a Imputa gracia. non. Tiña un guión na cabeza de sentarme aí con tranquilidade e agora estou un pouco nervioso. Pero terás que esperar. Sí, Chega o teu momento. ahora. O protagonista principal é aquel. Bueno. Ese que... Sí, por eso estou sudando como sudo, porque Eso é. sei que isto vai ser... Pois xa como está, que- claro, está nervioso. Bueno, tú que? Que? Hola. Eu tamén subo. Moi. Eso quería dicir. Eso quería, hai que ter a cousa clara de que ela... Hostia, multicámara. Sí. Boh. Ela quería dicilo, pero fixo, porque dixen yo, bueno, xa que viñeches, imos te sacar nun deles, e dixo, pois eu vou falar de que me súa o cu. E a verdade que é o primeiro que quixo dicir. Tremendo. Con esto volvo por sitio, porque... Bueno, si Queres queres dicir dicir... algo máis? No, que Ollo. No, cuidado. Sí. sí. É verdade todo o que dixo Iván. Súame o cu moite. Bueno, duras declaracións eu volvo ao sitio, porque... Bueno, vale, pues Isto está parecendo tremendo. Vai sendo outra cousa, xa, bueno. Córtame este tamén. Dice a salida da cámara, eso, moi ben, fantástico. Córtame este tamén, que é horrible. Este está sendo horrible, córtao. Vamos a ver. Mira que ben se ve esa cámara. Eu que teño que exercer de director, pois en algún momento terei que dicir, oye, pois isto non está saindo ben, Martín. Ainda que teño gusto. Pois... Eh? Bueno, son gustos ao final. Vamos agora mesmo. E eu acato. 8 minutos. Non fomos ao pleno. Pretendíamos ter Eso, algún sigamos con contido que eso. sacar aí. Claro, este rapaz precavido como son eu, non? E esa mensaxe de WhatsApp. Ei, E que? acórdate de que hai que levar o DNI. Non valería un carné de coche que tamén me identifica. Probablemente tamén. Pero eu quixen aportar dramatismo. Sí, non se quería levantar ás 9 da mañá. Vannos por deter, claro. Vannos deter. No, ás 9 non, sería ás 8. Noutro xeo de DNI. E para entrar ali DNI tal, Martín Sorga dallo DNI porque o ten, non o perde. Martín. Mira ese pico. Pero claro, non sería, no, mira, es que ya lo perdí. Tengo el de conducir. A mellor dicha local. Manos en la cabeza, sabes? Empeza a... Uf, tes unha cara moi seria, Non me está... Estaba pensando ahora de que carallo sacar. Estaba pensando en que ardeu Canarias. Estaba dicindo, joder, pois ardeu Canarias. Está ardendo ahora mesmo, de feito. Nos de que solemos... De que parolamos? De Canarias? No. Non de Canarias, Pero claro, verdad? no, Con todo espera. respeto aos canarios, Se alguén nos quere invitar, pois pues perfecto. Os madrileños Pero- os canarios sí, non? Obviamente, claro. A Madrid que Cuéntame vas unha pintar cousa. no Bravo. Eu estuve en a colación... Non me de outra tentes que cousa. me levanto a preguntarlle que vas facer a Madrid aparte de traballar no Bravo. Non me vou levantar. Escoítame. Escoite. Sí. Iso ven a colación de que Galicia este ano no, porque está facendo bo tempo. Eche raro, Bo tempo que Como bo decir de- tempo para que non arda, claro. Exactamente. Un tempo propicio. Onte facía frío. A humidade, E anterdonte. choveu e tal. O caso é que quería que me contases algunha experiencia nun incendio túa. Experiencia nun incendio. Sí. Pero, claro, eu nun incendio desto de que estou no pueblo dando un paseo na bici, encontro un incendio, pois nunca tuve. Pero, Imagino, xa, eu tampouco. pero de pequeno, No, eu tampouco, no, broma. Sí que me encontrei un incendio unha vez vindo de festa, un día de mañá. pois conto tú e despois conto a miña. No, eu iba a A contar túa do é a meu pueblo. épica e a miña é a A lamentable. mí, eu teño unha épica e a outra que é absurda. Tes dúas. Sí, É vale. que tú eres, Dios, dalle. Que son Por que? favor, tú eres tremendo. Vamos a ver, vivimos no en Ourense e, polo tanto, tamén seguramente a maioría do que vive en Ourense ten relación co rural ourensán. Non é así? Eu vivo no rural, prácticamente. Bueno,
Bueno, É unha broma facendo alusión a que Ourense como cidade, é como un sí, pueblo. sí, grande. É chiste unha broma. da cona bendita, vale. Toma un boli do PSOE, por se o queres. Este do PSOE tamén. E o rural ourensán arde continuamente. Este ano non, como digo, pero é unha cousa continua. Entón, Normalmente. eu quería que dixéramos algunha experiencia. De feito, houve un ano, fai este outono, vai fazer 2 anos que sucederon os incendios todos polas rías. O Que 16. tamén houve algún aquí, pero houve menos. E iso xerou en medios e en redes sociais un impacto grandísimo. E os de Vigo, Dios mío, hai que salvar a cidade, non sei que. Estaban Abel impresionadísimos con que houvese un incendio. Xa. Eran moitos, hai que dicir, é verdad. Despois, cando decidimos facer unha especie de entrevista especial na radio na que estaba eu, en Pontevedra, un dos entrevistados era tamén parte do equipo da radio e era un dos voluntarios que fora a apagar incendios en Vigo. E el dicía... Estaba na mítica cadena dos cubos que pasaban, non sei eso sí, onde era. sí, Estaba aí. Eso era por... hacia Samil, non? Porque, Ni idea, non sei. Non sei. E o tipo dicía, de feito o presentador que tiña un pouco de idea, preguntoulle, isto ti crees que sucedería igual ou vería o mesmo impacto se sucedera no rural ourensán? E o tipo dicía, sí, evidentemente, porque é unha cousa horrible, non sei que. E eu digo, evidentemente no, porque leva sucedendo toda a vida, ou non? Duras declaracións, sí, é verdade que sí. E vamos a ver, a experiencia miña absurda era que un día de festa, que non sei por que houve alguén que nos subiu ás tantas da maña, xa era día casi. Estaba desvolvendo a trelle. Sí. En unha, cando subes a trelle, bueno, para quen coñeza, para quen non, da igual. Que non coñece a ruta a trelle. Pistas de monte. A 150 km por hora. Pistas de pueblo normal, nin teñen 2 carrís, teñen unha anchura determinada, non sei que. E nunha bifurcación, que a bifurcación que vai a Trellarma ou a Trelle, pois ali de repente aparece un incendio á esquerda, o sea, á dereita, perdón. Xeración espontánea, dirías. Sí, o sea, non aparece, pero de repente... Dirías que ibades un pouco lacasitos e en verdad non había ningún tipo de incendio. No, Sí, que píntalo así. hostia, E de repente aparece. Fose que fosemos un pouco encocainaos, encocaos. Encocaos, sí, encocainaos tamén. E De así. repente apareceu un incendio aí. Non apareceu, quero dicir que Xa, aí estaba. nos chegábamos El e estaba aí antes. un incendio moi pequeno. Non quería ni molestar, pero claro, vos E, pues, con ese afán de Eu héroes, estou queimando aquí, son un ratiño que non nada, tal. pararíades. No. No, paramos un momento e non sei que pasou exactamente despois, que despois non sei por que volvemos pasar, xa estaba totalmente apagado, non sei Nada, que. 4 casas incendiadas, 3 vellos mortos. Era Pero eles, claro, mira, esa un zona incendio. para atrás da o campo de fútbol que ten Moreiras. Non creo que nin chegou aí, foi moi pequeno. Hostia, pues o campo do Moreira estaba rodeado de árboles. De Está- eucaliptos. De alcoholitos enteiros, o sea, Dineros. alrededor todo. Además, nótase porque os alcoholitos teñen unha altura grandísima. Que fai hasta sombra. Parece que ten cubierta retráctil. Sí, parece que fan algo. Eso mesmo. Entón, a túa, dime. E despois contou a outra A liña. miña é lamentable. Mm. Hai uns anos, non sei exactamente, pois 2000... Por decir algo, 2004. Non creo que fora 2004, pero Xa foi. como se fose. Eu estaba na casa, non me acordo por que circunstancia, estaba ca miña abuela, estábame cuidando a miña abuela. E a miña abuela estaba... De que te ríes? Que tu guarda? É que, no, que faime gracia Porque morreu. a liada que pudo ser. Morreu. No, joder, a miña abuela ainda estuve en cola comendo un churrasco o domingo, tan Está tranquilo. ben, está de contento. puta madre, sí. Bueno, A mellor. A felicidades. que mellor físicamente está. E eso, estaba a muller ali en domingo. E eu acordome perfectamente que eu, aparte de pillo, era moi parvo de pequeno. E eu, claro, eu tramaba algo. Na cociña había unha vela. Había unha Hostia, velita non fastidies. que Vale, sí. estaba Martín, ven. E eu, claro, a min ocurriuseme algo maravilloso. Ajá. E acórdome perfectamente. Asomarme, sabes, a miña casa, pois onde a cociña, asomarme, se te asomas un pouco, ves a sala. Pero a túa casa de Xa, a miña casa, aquí en Ourense. Sí, sí. Vale. Pois a miña abuela estaba no sofá que ves. E acórdome perfectamente a muller tan tranquila, ausente do que se viña. Non tiña nin puta idea, estaba lendo a pronto. O Carlos Argueñano. A revista. E eu, claro, eu non sei por qué dixen, vou coller un cacho de papel higiénico e vou no por encima da vela. Por que non? E eu, claro, o chavalito colleu o papelito, foi onda a vela, que guai. Xustamento de Bou, non? Mira, el Podría fue- ser. Ah,
Pues sí. Era Era moi divertido. Entón, claro, empezou a aprender. E eu empezaba a letear así. E digo, ui, que divertido, non? No que me está chegando os dedos, digo, igual non é tan divertido. Vou correndo ao baño. Aí ainda estaba calado. O porcón estaba calado, estaba liando. A miña abuela seguía lendo a pronto. Era moi interesante o que facía a Pantoja daquela, non sei que facía. E digo, vale, vou ao baño, non pasa nada. Cabeza fría, Martín, cabeza fría cos meus, que sei, 7 anos ou así. Sí. E digo, va, vou ao váter, chimpo no váter, fuera. Pero claro, no que eu acercaba a agua... O bater a boca de bater era gas. eu acórdame que o papeliño non facía máis que revirar. E eu, claro, non acababa de chimpalo a agua, e o papeliño viña cara a min, e o lume viña cara a min, e aí xa empecé a chorar. Digo, abuela, mira, perdona, abuela, que se me está esta situación. Eu pensei que daba afrontado a situación, pero mira, abuela, axúdame, por favor. Claro, xa ves a abuela tirando a pronto, di por este tonto que fai, e nada, ao final. A anécdota é unha mierda, pero fíxeme, é que desde a miña perspectiva é tremenda. Hostia, Desde abuela. a miña abuela, pues, Eu creo que algunha tamén lle fixen aquí a miña, porque está a casa a miña abuela ali na cociña, creo que algunha vez teño aprendido cousas. E para que me vas a enseñar a cociña, gilipollas? Pas pan. Eu non sei, a miña E abuela andaba tuvo que flipar. Con hostia pa salita. Pero bueno, de todos aprende, Sí. de todos aprende. E a outra era un incendio que houve no meu pueblo, que foi Trelle. devastador. Núcleo urbano de Trelle. 2006 foi. Uf. Que eso foi épico. Realmente foi épico. É unha historia que me gustaría contar algún día de alguna maneira. Un mini documental. No, eso no. Ou sí, bueno, eu Sí, que home, sí. sí, aprende algo as cae. vellas dicindo, está perdendo todo. ¡Foi horrible, Dios! ¡Ay! Estaba todo o mundo diario. Seguro que serían uns testimonios da hostia. Plano do señora chorando. Sí. Como Media hora. houve un incendio fai pouco ali en Trella, pero bueno, eso xa non o vivín. Que non pasa en Trella? Estaba en Madrid. Que non pasa en Trella, os digo eu. Estaba en Hai Madrid, un día estaba en Madrid. que roubaron no local. Bueno, da igual. É que hai cantidad de anécdotas. Pero Esa que perseguiron os ladrosos do pueblo. No. Eso sí que merece un... Esa Eso é sí que outra- merece un... Esa é outra anécdota. Bueno, é que teño 1000. No, xa, O Trelle. caso, Trelle. Gracias. É o caso Gracias. que Trelle en persona. son eu. Sí, vale. Dalle, anécdota. Vale. Caso que foi un día que eu recordo perfectamente, mas é que é unha escena de principio de peli. 2006, de principio de peli, Sí, ojito. 2006. Que sonan os Rolling Stones? No. É unha broma, dalle. Los Pecos. Non me extraña. Non me extraña Dalle, vindo de dalle, min. sí. Vale. E eu na miña casa tiña unha piscinita pequena, destas que non se monta, o sea, non teño nin monta. A xente non vai ir a túa finquiña mía. É unha piscina de puta madre. Unha piscina, Son va, unha 27 metros. E da de miña piscina, dende a parte de arriba da miña casa, podíase ver pues, parte do pueblo e o paisaxe e tal. E de repente, un día ao sair da piscina, claro, pues era 2006, pues tiña 2 anos máis do que tiñas tú, 8 ou 9 anos. Non tiña 2006, 9. E ao salir da piscina, pues poñemos a toalla, poñemos a secarnos, a mirar para non sei onde. En bolas, non? No, Vale, que podía ser, vale. No, ese detalle hai que saber. no, un bañador estándar. Vale, sí. 2 décimas, De por exemplo. Vale. neno gordito, joven. Sí, no. Cárete un pouco. Dalle, E de repente ao sair, eu empecé a ver unha columna de fume ali ao lonxe. Pois yo estaba cagando. Era preto do sanatorio, pero non era ali. Era nunha especie de empresa loquero? de non sei que, sí, casi ali, pero non, era unha que teña máis abaixo, estaba lonxe de Trelle. Nos, hostia, a ver se vai ser non sei que. Non vai a ser. Vai a ver alguén aí. E eu acórdome que unha horiña despois pasou unha señora que é prima miña, bueno, é que non sei por que me enrollo demais. Nada, tú conta. Vale, Todo unha interesa. señora Todos son que é amiga detalles. que eu recordo a moito máis alterado que seguramente estaba, pero ela viña dicindo ai, que o lume chegou a Trelle, Esa é, esa é. todo. Sempre hai, en calquera desgracia sempre hai unha desas. Sempre hai unha que señora- perde os papeles. Sí. No, que seguramente non fose así, pero recordo así, ai, que chegou a Trelle, de Orme está aí abaixo. Onde é a iglesia? Que era o que máis jodía a xente moi religiosa. Máis de que están os mortos aí, evidentemente. E a partir dese momento toda a tarde foi un continuo estar, claro, porque o meu pai tiña que ir traballar, que non o podía eludir porque era músico e os músicos non poden coller un día así como así. Claro. E tuvo que irse deixando a todo o mundo aí, deixando a miña muller, a miña nai, a súa muller, Sí, sí. aí a velar vir, que De feito, no pasaba, pueblo que non sei. falaban mal. Mira ese. Mira ese. Non che diría eu que non. En vez de... Pues vaya pueblo. Vaya pueblo.
Con todo respeto. Tuvo que marchar. Nós estuvemos dentro da miña casa mirando pa... Botando pa fondo cubos, do- non? Botando de que? Botando as hemorroides. Sempre tuveches moita forza, eh? Sí, sí, sí. Vale. Mirando pa o fondo do pueblo onde estaba o lume, non sei que. E eu, claro, como neno, non o vivín de cerca, porque non me deixan baixar a ningún lado. Eu quedei aí na casa todo o rato. Pero eu contame que viñeran as forzas da autoridade e quixeron evacuar o pueblo. E por, nin de coño, non nos vamos ir. Dios, Non nos vamos deixar o pueblo así. que como-" espíritu, Dios, Non se que foi nin guerreiros. Dios, menos meu pai. Foi o primeiro que gaupou. E fixo ben. Tardeu por toda a igrexa por detrás, e ao final durou ata as 7 da mañá, depois durou toda a noite, e recórdome despertar na habitación do meu tío que ten unha ventanuca que se ve todo o pueblo, e despertaba dentro da cama e vía todo naranja, e dixe eu, asómome ou non me asomo, porque ponme cagar. No, a mí non me deixan os meus pais, se me van rifar. Pero, No, ala, porque os meus pais estaban Diola. Vaya, Non pasa nada, non pasa nada. Os meus pais Non pasa nada. a esas horas estaban axudando xa a apagar o lume E tú porque sobando, recorreu aí tú babándote na almohada. Pois que iba a facer? Que tiña 9 anos, me cago en Dios. Vou Facer ali, uah. Facer algo, pois eu con 7 xa estaba de pirómano. Bueno, pero Sí, xa te vi, xa. Pero entonces- o día seguinte todo estaba solucionado. E eu dixen, que de puta nei, non tuve que facer nada. foi un mal soño. É unha Eso en cousa. verdade, o mellor nunca pasou. Tiña pensado que era moi poñerse moi espirituais de A min encanta o que sentirse a gusto nun sitio. Que queres falar eso con el? Ou No, agora? eu quería falalo contigo tamén, bueno, xa se Ah, está acabando conmigo. a barallada. E con el, claro, porque son dúas perspectivas diferentes. El en Madrid, e tú aquí, tú que non te moiches o cu de aquí. Eu que son un paleto do rural, non? Claro. Bueno, pero tú si estás a gusto aquí, por que te vas mover? Eu estou bastante guai, sí. Pois el é todo o contrario. Entón quería ver as dúas perspectivas, porque el encontrou un sitio a gusto alá, e tú, pues, decidiches non mover o cu de aquí. E eu estou a medio camiño. Correcto. Entón non sei, xa, si queres falámoslo un pouco, se se apetece. Sí? Está, dices, sí, eso... Sí, sí. Ti por que estás feliz ahora mismo aquí, Martín? Porque estou aquí contigo compartindo No, me toques o momentos. carallo. No. Porque estou Sí. aquí, na ciudad. Na ciudad. Porque é unha ciudad... Está a, súa ciudad, a nosa cidade natal, os demais... E aquí tan de puta nai. Moitos como- decimos, bueno, marchar relativamente. Estuve en Pontevedra ao lado. Santiago e Pontevedra tampouco. Non é pa tanto, pero Ricardo foi a Madrid e el foi dos poucos junto con dice ela que decidiu quedar aquí. E vea que bueno, xa no seguinte programa esperemos que Esa este que lle suda o cuo. despois dunha boa pizza. Tremendo cueiro que lle suda. Pois, nun principio era por amargura. Cando empecéi o ciclo, era máis amargura que outra cousa. Pero despois, porque, a ver, Ourense é unha cidade tranquila, é unha cidade que se vive ben, podeste mover como che dé a gana, non tes metro, pero podeste mover como che apetezca. Entón digo, pois quedar aquí un par de anos non pasa nada. Porque me Estudio- atosas a barba. Penso que non hai ningún tipo de inconveniente contar a miña experiencia con... Como atosarme a barba, bueno. No, pero eso. Como quería empezar con audiovisuales, aquí audiovisuales había, digo, pues mira, Que despois non continuaches. dalle... No, pero bueno, digo, pues mira, podo empezar aquí, na casa tranquilo, se hai que cambiar de ciudad, pues... E se por que non mirará. cambiases de ciudad? Porque algo Pois te fixo moverte de aquí. Chegou un momento que tú podías ter ido a Coruña co Vitiño. Sí, que pero estuve como aquí o non me, primeiro día, como non me colleron, non te colleron. claro, non podo Ah, tumbar a porque- porta de... mira, Claro, na porque- preinscripción chimpásteme fora, pero eu como quero estudiar isto, Claro, pues mira... Non moviches o cu Mira tampouco ese pa Pancho, facer- ese puto Pancho, que os pais son de Caracas, non sei que, fora, ese fora de aí. Pero Estaría tampouco feo, estaría Non fixeches feo. moito por facer as específicas en selectividade tampouco. De selectividade? No, a verdade que fun bastante tajante en selectividade. Non la hago e non la hago. E agora porque estou estudiando, sigo estudiando algo que me gusta. Queres ser profesor de historia ao final ou En principio, sí. deixaste levar En principio, porque eu sí. te leve comigo nas miñas Non creo produccións que tú me leves a ningún sitio. Bueno, tú dirás. Coma? Payaso. No, a ver, non sei. É que claro, fai 2 anos tamén pensaba outra cousa e cambiei de idea, non sei. A idea en principio é esa. Pero, Ser profesor de historia. sí. Vámonos ir ao mismo moderado. Quen queres que se vaya? Porque no último fucheste ti, así que si queres falar tú con él. Home, pero que contara des chanzas e mierdas de Madrid a mí faría máis gracia. Sí. É como paleto que non saliu do rural.
¡Anda, mira esa, la gran mía! Isto vai picar muchísimo, pero fixmo gracia. No, Manuel. está ben. Imos co amiguismo Así que moderado, nada, esta eso. vez con Ricardo García Díaz, neste cuarto programa. Despois ven o franquismo galego, Eso. que non sei se está me trouxe a recomendación ao final ou non, porque estaba aí... Deixolle todo o protagonismo ás túas porque tú tes mellor criterio que a mí. a coña. Non encontrei Eso, nada que tampouco, non, así que que- non rascou o carallo. Pero non rasquei o Semana. carallo, non rasquei o carallo. Imos co amiguismo moderado. Vamos. Adiante. Está entrando a sintonía. Ricardo baila. Uy, que esta sintonía é hostia. verdad que, Cántame, de verdad. saquena de YouTube. Pero ten, o sea, non está ten copyright, está totalmente legal. Xa está, xa está. Xa podes parar. Que tal, Ricardo? Pois moi ben. Como estamos? Tiña ganas de verte, a verdad. Eu tamén. Benvido ao mismo moderado. Ten que ser moderado porque, máis que nada, porque a xente mete moito a turra. E outro día Adrián meteu moito a turra. E tamén... Que mal. Que así, No, no, así no. non se pode tratar os invitados. No, vamos a ver, vamos a ver. El seguro que o sabe porque en xeral o programa foi unha turra. E tamén, pois, por lo tanto... E ademais, non só porque o tipo, Adrián veu aquí, falou ben, porque falou do tema que estamos, falou fantástica. Algo de puta nada. Pero chega un momento que te alargas. E a vos non o sabedes, porque vos non tedes nin idea dos timings que temos, nin tal. De cando hai que cortar o cando non, e é lógico. Pero bueno, non foi Adrián, tranquilo, tranquilo, está todo ben, pero non foi o único que Adrián se ahora alongou, está pero preocupado se terá revancha ou non. A revancha de vir aquí. Sí, Bueno, terá revancha. malo será. Prométello, promete. Temos pensado despois do millóns momentos en renovar, pero claro, non podemos. Claro, ele o Sorga mire para aquí como dicindo sí, tú pensa eso, que durante o curso vou estar aquí. Bueno, estábamos falando de como é sentirse a gusto Sentirse a gusto. nun lugar, nun sitio que te é estrano. Que tal estás en Madrid, Ricardo? Por que te fuches a Moi ben. Madrid? Primeira razón. Por que me fun a Madrid? Pois, primeiro de nada, porque... Primeiro porque a nota en Santiago de xornalismo, que é a miña carreira, o que estou estudando eu, estaba máis alta. Vamos a ser honestos. Tremendamente máis alto, sí. Vamos a ver. E segundo, pola saída que eu pensaba, e sigo pensando que ten. En Madrid penso que hai moitísimas máis opcións de traballar como do que quero. Sí que é verdad que en xornalismo eu creo que dos bueno, as palabras a mí non me salen o carallo. Dos gremios que menos se deslocalizan. E os que se deslocalizan, quero dicir, a nivel oportunidades tú podes traballar na región e traballar toda a vida e ser un xornalista. Pero tú si queres non estar toda a vida redactando noticias sobre que unha berza creceu moitísimo, pois as oportunidades é verdad que se centran ou en Barcelona ou en Madrid. Para min, a menos que sexas xornalista de tendencia nacionalista, estes nun No, e periódico tamén dese tipo tamén. hai o pensamento de que o xornalismo está é un sector moi pechado, con moi pouca saída e tampouco é así de todo. No, non porque- digo eso, non que teña pouca saída, senón que a nivel oportunidades de facer algo que te apaixoe de verdad, eso é o que onde máis sucede en Madrid, porque aquí non hai proxectos que igual estou me equivocando, porque é normal pensar Non eso. coñezo eu como está exactamente Claro, aquí no audiovisual, por as exemplo, oportunidades de contrario. Santiago, nin nada, pero O audiovisual galego é contrario en canto a supoño, polo que eu sei, que está bastante moi vivo. Compite directamente con moitos de outras partes de España. esa foi En canto a xornalismo, non sei, non teño a moi decisión, a razón pola que tomei esa decisión foi esa. Foi a saída que tiña. Eu pensaba que, e sigo pensando actualmente, que a saída que teño, as oportunidades que teño para traballar do que quero, pois teño moitísimas máis ali Claro, entón que tú aquí. planteas unha vida alá. Claro. Sí, planteome a vida lá, pero ríome porque a miña nai segue preguntándome e cando vas volver a Ourense? Hostia. E o ano que ven, mamá, é complicado. É complicado pensar en un futuro algo que me puideran ofrecer aquí que non me poidan ofrecer alá. Entón é complicado.
Pero bueno, Ou ainda que sexa o mesmo, que teña unha oportunidade igual e que cala, ainda así é complicado. pero A nivel xornalístico, digo. vamos a... E a túa nai... Tampouco joder, vamos pois a mira, densificarnos antes aquí, hombre. Dicíamoslle a Ana Paula que non sei se foi no que cortamos ou non. Que creo que sí. Sí, creo que sí. Por varlle dicir, varlle cortar este momento e varlle ensinar este, Ana Paula. Ana Que sei Paula. que outro día dixaches que, pois, que Martín O Soler humor. meteuse cos madrileños, bueno. Somos gilipollas e metémonos con xente, pero tú non tes por que tomarnos así. Somos xente boa, ainda así. Sí. E eso, aquí isto está un tono humorístico, tú tranquila, que o teu fillo, E amigo tamén. amigo, fillo, Porque somos amigos tamén. o teu fillo non se xunta con mala xente, pero bueno, somos así No, no, xa de sabe. faltós, pero non, eso Xa sabe. non é nada, non vamos a ir dar dos hostias por aí adiante. E claro, tú plantexes unha vida ali, eu, por exemplo, estuve en ali, non estuve en todo a gusto que me gustaría, Sentiches a gusto tú. non completamente. Xa volo Sí, do terreo persoal, social, Sí, seguramente sí. sí, Ahí pero está. sobre todo polo teu grupo. Claro, aí está. Se non fora pola aparición deso, pois igual non sería así. Pero non creo que fose o meu lugar, al menos que tuvese unha oportunidade moi clara de algo ali. Porque non me... Non te sentiches de todo. No, a miña patria... Aí está, pois está. Tal. Eu síntome moi a gusto aquí. Eu creo que tamén ás veces tú dices, verdad, que non as oportunidades velas moi negras aquí. E eu non tanto, e por eso creo que hai que apostar. Eu creo que aposto decididamente por estar aquí. Pois aí Polo está. de agora. Eu creo que sí. Que? Precioso. Decididamente sí. E se non é así, non será por moito tempo. Porque eu se vou a Madrid, bueno, se algún día salme unha oportunidade, Seguro. non é algo que pode ser, bueno, Joder. non creo que fose algo que eu quixese alongar moito no tempo, non porque odie Madrid, senón porque Vamos. pois non é Pouco. non sinto que non é un bon lugar, a verdade. Eu creo que é algo Eso de está ben. que Hai que probar, hai que sair e volver. que a xente non o plantea así de primeiras, hai que vivir e hai que pois darte cun canto nos dentes e valorar o que temos aquí, porque xa se fala moitas veces do autoodio que temos, que é palpable. E hai que eu tampouco nunca desvalorei o que tiña aquí, pero ao ir alá pois ainda me din conta máis de que estou de puta madre aquí. Pero bueno, para evitar xa vale de amor e tal. Ah, que traes? A ver, é verdade que trae algo. Trouxen cousiña. Xa me Porque, olvidaba. jolín, os Xa me invitados aquí non traen nada. Nin un No, pin. é verdade, había que exixilo un pouco. Trouxes algo para poñer aquí ou algo. Teño dous cousas. Veña, a ver, adiante. Alégrame isto moito, que estou a aportar algo. Aportaches máis este programa que nos los dous xuntos. A ver, cal saco primeiro? Estou un pouco nervioso. Non sei, non sei. A ver, Mira. que é unha bandeira de Podemos. Non. Ah, é unha bandeira do Partido Socialista. É unha bandeira. De A Madrid, ver. ademais. Sí, mira. A verdade que é chula. Esa que topaches, É non sei, bonita. o día do orgullo, non foi? No, do orgullo No, do da 8M. Revolución Feminista. Sí, sí. Atopei Da Revolución Feminista. Ahí está. ese día foi. da folga feminista. Ese día matamos a todos los hombres. No, pero atopeina no lixo. Sí, no, que estaba pendente, era nunha Aí está. papeleira. Aí está. Unha gran amiga nosa, coñecida como Chucha, Chucha. pois Uh, rescatou unha do lixo e como sabes, sacan o meu parecido a Pedro Sánchez, sí, entón puxo xa aí dicindo... forzoume Sí, bueno, xa. e Forzoume, que me forzou aí. dixo unha foto. E logo creu montaxes e tal, pero bueno, que non ven o caso. Veña, E logo, e outro... No, gústame isto. Sí, a verdade. Espera, aquí, espera. Eu teño aquí unha foto. É unha fotaza este, pero mira para aquí. Teño unha foto aquí, non sei se se vai ver. Ah. É Will of Fina. Atención. A ver. Cuidado. Xa que dicíamos, eu dicía que no Luis Vídeo tiña moito que mellorara tamén en galego. Esta señora de aquí A puta ama, é a mellor profesora de galego que eu tiven, e creo que coincidimos, non sei. Fina, además é moi atractiva. Aparte de eso, aparte do evidente que, bueno, mira, fora bromas, a verdade que unha muller guapa. Vamos, é moi atractiva, non? Fora bromas. Joder, vaya par de chavalitos. Aí está. Eu creo que este
falamos de sitios, de onde estar a gusto. Esta foto, Ten que estar o seu aquí. sitio é este. Bueno, por fina... como Fina dicía, matanza, Fina Fina matanza. Fina Matanza Roqueiro, se chama. Aí está. Para min foi a mellor profesora de galego que tive, que Sí. máis se preocupaba tamén porque nos interesase, non sei, a visión que eu teño dela. Bueno, pois creo que... A beber. Bebé, Gracias. vou te despedir, Ricardo. A verdad que foi un... Bonito. Foi bonito, estivo ben, gracias polos presentes, polos agasallos, porque... Nada. E imos obligar, claro, porque veo vai quedar moi mal. Despois cando lle toque vir de invitada porque non trouxe nada. Voulle dar algo, aí teño unha plancha nunha detrás da cabeza tes unha plancha. Sí, aí. Pois ese vai ser o teu agasallo, vale? Tes que traelo, vas yo entregar a Sorga vai estar moi contento despois. Bueno, eu creo que xa... Xa está, no, é que non era o que tiña que dicir. Vas por a musiquiña ahora, outra vez. Sí, está sonando xa. Ahora mismo... Dios. Guau, mimba. Dios. Pues nada. A cousa Sorguiña, que, moitas ala. gracias. Tes tempo para voltar. Nós creo que vamos seguir aquí tema porque Se non facemos un Skype eu un sigo, día. sigo estando moi a gusto facendo este programa, verdad? Sí. Sí, la verdad que sí. Outro día falamos deso. Falamos de eso, vale. Pois volve, é que digo yo a todo o mundo. Despois, bueno, se quedarán por días para que viña xente. Faremos un programa conxunto, así, moitísima xente. Bueno, 20 persoas. Fagamos o programa 50, que ainda queda un rato. Aí está. Igual sí. Ala. Así que moitas gracias, Ricardo. A Espero vos. voltar a verte por aí. Sempre a vos. Moita sorte en todo sempre. Un pico. É un biquiño moi grande. Seguimos co franquismo galego, non no perdades. Ahora que levanta un pouco o programa, pois xa vamos a intentar acabar ben. Bueno, Que tal, Martín? ben, moi ben. Xa se sente como che pareceu? Como fala este chaval? falas este chaval? Creo este? que Daqui... Facía falta, porque xa estábamos un poquinho tucutuc. No. O programa está quedando guai. Eu creo que sí. Menos mal que cortaches, que eres un fenómeno. A ver, que? Joder, vaya hostia. Non me digo. Franquismo galego. Esta Eso, veña. é a A sección. túa sección. En que Oxe, facemos? a túa sección. No, que facemos nesta sección? Impor. Sorga? Que é o que máis nos gusta, ao final, impor. Joder, de verdade Impor, que que aquí non entre a xente, que se faga isto, que se escoite isto, e impor. Impoñer, sobre todo o galego, e normalizalo e facer que vexades, escoitedes, fagades, fodades en galego tamén, porque eso sempre Que digo? eu creo que non se fai demasiado. Creo que hai xente, En galego? Non hai moita xente que foda en galego. Porque é como que Eu creo que sí. moita xente Eu creo que ten sí. na cabeza que non, No. que non lle é moi sexy a cousa. Iba a decir nombres, pero bueno. Conéctate conmigo. De quen fode en galego? Un nombre conocido noso, por un exemplo. Fina Ese Matanza. sí que fa... No, sí. Fina Matanza fina, far moi ben. Hostia, hai que manter Castelao! Castelao fodía en galego. Home, bueno. No, ela. Chamou o marido, nesos momentos chamou Castelao. Vale. Alfonso. Sí. Chama, bueno, va. Bueno, que fagades cosas en galego e que Eso. escoitedes en galego e que todo eso que teño que dicir, que non me ven agora a cabeza. A xente xa o sabe. Sí. E eu, pois a recomendación de hoxe non a teño apuntada. Anda! Recomendamos respirar. Respirar en Galicia é boísimo. Aquí nadie fai nada. Nadie fai nada, tío. Coítame unha cousa. Isto xa... O siguiente xa non Había veño. que facer unha review Vale. De que? claro, porque tú seguro, estou completamente A seguro ver que burrada dis. que non escoitaches nada do que recomendei outro día. Bueno, o mellor esperades que diga que non. E non vos equivocades, a verdad. Pero estou completamente seguro de que ti tampouco escoitaches ese chavalito portugués que eu te Sí que recomendei. escoitei, prof. Ollo! 20 puntos que saben o marcador de Iván e que É gustouche. que sí. E sí que me demostrando que non son capaz de entender os de Lisboa. Os de Lisboa non se me entenden. Os de Porto sí, pero os de Lisboa xa patexa un pouco. Pois sí, Vou pousar isto. polo que teño probado. E molouche. Sí. A mí mola. Eu, Sí. co último Claro, disco a que cousa sacou, para entendelo costa levo bastante. unha puta semana en bucle con ese disco. Como era a Parece canción un que portugués. sacou fai pouco que como chamou? Sí que é verdad que non escoitei todas, nin moitas, solo dous. Eu escoitei o último disco e algunhas das Pero bellas. sí que A me nova non gustou que escoitei. ten un sonido moi currado. A mí molame moito. Sí, moi sí. currado. E seguro que é primo meu, e nin o sei. Non escoitaches nada. No, a verdade que non. Bueno,
A verdade que sí que che pido disculpas. Vale, pois Eh? o que decía que podíamos escoitar o que recomendamos, porque sabes que tamén vin pois Que? a outra túa recomendación do Acce Perdomo, tamén a vin. Vin bastantes programas retractome en que David Perdomo sexa un cómico moi clásico da escena galega. Biche, hoxe o programa. É tremendamente Biches que fai, ingenioso. de que fai hoxe? De pijo. Xe fai de... Fan un Xanxo. Xe fai de... Eu falo en galego e che falo e lo digo en galego. En gallego? Eu falo gallego... Xa solo vin o teaser por Twitter e digo, É bueno, boísimo. me gusta, me gusta. Pois ese dou un 10 por facer humor en galego que non sexa falar de vacas e de abuelas que non Que tamén o entenden fai. o McDonald's. Tamén o fai. Tamén o fai, pero Toca moitas varas. sabe que ten que tocar de todo. Sí. Tamén o Prof. Jan tamén lle dou boa nota, pero tampouco tanto porque non o escoitei. Porque non entendes, é solo alguén falando. Mire, letra, é verdad que sí que costame bastante con respecto a outros, por exemplo, outro. Todo por si. Mira, recomendación de hoxe. Ojo. Virgul, que o que me pasou Eduardo Sevillano, que ainda non veo aquí, porque non está A aquí ese popero. Sí, un tipo fanquero que tamén ten temas de reggaetón. Ese sí que o entendo bastante mellor. Mira tú. Pues, creo que é brasileiro, non é brasileiro. Solo escoitei esa canción e non creo que sea. Virgul, brasileño. vamos poñer un pouco de música. Vale. Vale. Que sea un trociño, porque senón o copyright volve Ahora, tolo. Sí, valo ¿no? por ahora. Sí. Vale. Virgul. Vai ser a E eu vou no escoitar ou teño que a imaginar? Raíña. Que A me gusta Raíña. Moito, sí. É pola? Ou imagínome? Imagina esta. Vale. Despois poño chapa que teñes unha pequena idea de que ben te sintas, E de bailar así? Sí. No, é un reggaetón. Bueno. Tiqui, tiqui. Un portugués facendo reggaetón, que raro. Joder, pues, Bueno, non é normalizar a lingua, é o que debíamos facer nós tamén. Eu teño que facer reggaetón galego tamén. Pois sí, non, Eu tamén non contigo. tardarei moito. No, non Virgul, has tardar moito. Que pasa? vámolo Rallaches moito. Sí, vámoslo deixar aí. Vale. E despois, para a seguinte que vamos gravar hoxe, pois creo que Oxe, teñes no, unha- sí, outro día penso que era. Pois espero que teñes unha recomendación para ese tal día. O seguinte. Sí. Ah, pero tú e eu xa falamos unha cosa. Ímonos ir de aquí. Sabedes que nos podedes escoitar Sí, sí. en Spotify, En iVox. en iVoox, En iVox principalmente. sobre todo. Sobre Aí todo. temos unha audiencia en Spotify non moita xente. Os máis fieles. Bueno, Os máis fieles. eso hai unha comunidade aí que é tremenda. E tamén no vídeo podcast en YouTube e en Google Podcast, se queredes tamén Eso. por escoitar. Pero non acabarás xa. Que é onde máis nos vedes é en YouTube tamén, porque é lógico, é máis fácil de tal. Para vernos a cara. Guapos que E son. onde podedes falarnos, En propoñernos Twitter, cousas. en Twitter. Sí, En que Twitter, queredes. buscades de _parola e aí está alguén, Ujú. non se sabe quen é o noso community manager. Ata aquí quedamos. A xente non o sabe. A xente non vémonos sabe quen a é. vindeira Non semana. non acabes que falta un chiste. Ai, o chiste. Aquí hai que claro. Dale o puto chiste, Aquí. veña, a ver. O único que fago eu Se hoxe, te saltas unha gargallada hoxe, non sei, pago xa a cena, que pagaches tú toda. non te vas a rir ni de que Hola, chámame Javier. Pero cando estornudo chámame Jesús. Ata loguiño. Veña. Dedica a vindeira semana. Perdón, Chao, chao.